Bueno, mister, primeiro, o teu equipo de ánimo e de saúde. Hai algún probleminha, bueno, falta o tratamento de hoxe, pero para o partido de mañán. No, de ánimo ben, creo que, bueno, estes últimos partidos pois reforzarnos un pouco ese xenxo con máis confianza e, bueno, unha pena porque pensamos que pudemos levar algo máis de Avilés, pero, bueno, pensando nese bo tramo e que xamos capaz de ampliálo e en tema de saúde, pois temos a baixa de Pablo, está aquí, que, bueno, o final do adestramento do venres tivo aí unha malsensación na parte posterior no isquio e, bueno, confirmamos que falta ver o alcance, pero, bueno, que ten un problema que non vai poder xogar. O resto tamén. Si, o resto en principio, bueno, hai golpes e algunha cousa, pero, bueno, a priori non parece nada importante. Malia que se fixo un bo partido en Avilés, como ben dís, contra un dos equipos punteiros da categoría, volvichedes todos con esa mágoa, non? De dicir, se aproveitamos sobre todo esa primeira metade, pois, olha, vindo ali cos 3 puntos, incluso reforzaría máis unha liña que eu coido que é ascendente do equipo nas últimas jornadas nas competicións nas que está. Sí, creo que foi un pouco eso, sobre todo tivemos dende o 20 ao descanso, creo que 4 ocasións moi claras para poñernos por diante. Bueno, ao final non fomos quen, entre o facer do porteiro e os paus, pois, bueno, non podemos adiantarnos, e logo na segunda parte, bueno, golouse todo máis, e ao final, pois, bueno, pois foi un punto, queríamos que fose máis, pero, bueno, valoramos o punto e hai que seguir sumando. Entón, como se prepara un partido como de mañá? Porque é Copa, non sabes moi ben que vai reservar, non vai reservar ao Alavés, o equipo de primeira división, calidade por todos lados. A tentar facer as cousas o mellor posible e a ver como se dá, ou como se plantea un partido como de mañá? Sí, é un pouco complicado no senso de que non é fácil adiviñar a aliñación, porque, bueno, pode haber moitos cambios, pode non habelos, bueno, non é sinxelo. Entón, bueno, un pouco coñecendo pois, o perfil dos xogadores, vendo a dinámica, bueno, o que fan cada día e, bueno, tentar aproximarnos dentro do que facemos nós, pois adaptarnos un pouco sabendo que, bueno, que o equipo de primeira división, que temos que facer as cousas moi ben, pero que, bueno, que en ilusión seguro que non nos van gañar. Eles veñen nunha seira negativa de resultados, bueno, non sei se vos adiantados no marcador, poden aparecer os nervos, parece que tamén de certo modo está o míster un poquinho cuestionado, digamos que teñen a obriga de gañar mañá, por aí tamén podes abrir outra vía máis de poder dar a sorpresa? Bueno, ao final creo que eso pois, non é outra competición, non importa na Liga, entón, bueno, eles evidentemente xa non polo pase que sí, evidentemente, pero, bueno, un pouco para coller esa confianza, nos pasounos un pouco igual no tema da Copa e, bueno, creo que non se sabe, se a veces pensas se te adiantas, vai non reforzar e vai entrar as dúbidas, a veces actívanse máis e danlle a volta ao marcador. Eu creo que non temos que pensar neles nese sentido, pensar en nós, na nosa confianza, en, bueno, facer as cousas ben e a partir de aí, pois, o que sexa o partido. E a última pola miña banda, que che di ao entradón, que vai haber mañá no Boquete, non? Bueno, moi ilusionante, creo que, non sei, quizáis a entrada máis similar a este foi o playoff co Salmantino, que, bueno, que gañaran 0-1, pois creo que será o máis similar, tamén houbera 6.000, 7.000, non sei, creo que, bueno, é unha festa, por así dicirlo, sabendo que temos un partido en xogo, que non é festa simplemente, tentar no campo, pois, que a xente sinta orgullosa e disfrute co que vexa no campo e poder, bueno, devolver un pouco ese apoio dende a grada e o gallá a xente, pois, gústelle o que ve e queira repetir, non sei se tantos, pero que se vayan sumando cada vez máis. Este novo formato invita a soñar, non? Cunha eliminación. Cun partido único, refires, Sí. non? Sí, creo que eso é o meu, creo que o fútbol é moi emocionante, creo que xogar a partido único, creo que é o único prácticamente xogo no que pode pasar calquera cousa nun día, un equipo pode non pasar a medio campo e gañar, outro ter 1000 ocasións e non gañar, en outros xogos ou outros deportes eso é imposible, entón, bueno, creo que eso fai que as opcións aumenten, sabendo que é moi complicado, pero que un partido pode pasar calquera cousa, co cal, pois, aferrámonos a iso. Aclaro por onde pasa. Bueno, creo que pasa por estar no partido durante todo o encontro, sexa porque estamos por diante, se adiantan a eles estar sempre bueno, metidos no partido, en que calquera xogada pois nos permita pois ou adiantarnos, ou empatar, ou bueno, non irnos do partido, creo que é moi importante estar os 90 minutos sabendo que
van penalizar os erros que teñamos, intentar minimizar eses erros e, bueno, provocar neles. E como están os xogadores a ser a perspectiva de que atención un pouco de fútbol nacional mañá vai empezar por ver con que Bueno, creo que é ilusionante, non? Que, bueno, poder xogar contra un primeira división, un partido oficial. Ao final, bueno, non falamos moito da Copa ata agora, porque estábamos centrados na Liga, o equipo está moi centrado no que toca sempre. E, bueno, agora, pois, un pouco que dicía, ilusión pola entrada, por que Copa e partido único sempre ten esa emoción extra, non é como, bueno, a Liga, que é algo que vai xornada a xornada, isto é, pois, un día e a ver que pode pasar. E, bueno, coa máxima ilusión de xogar contra xogadores de primeiro nivel. Podemos esperar unha convocatoria distinta, non sei se pasa, ya non solo por un partido de Copa, sino por seguir jugando entre semana despois de tantas veces, en algún canterano máis habitual, por exemplo. Bueno, tenemos 22 jugadores, 21 disponibles porque Pablo no está, entonces pues seguramente rellenemos con alguien, pero no creo que nadie se caiga de la convocatoria, salvo que tenga algún problema para poder jugar. Creo que entre todos se ganaron el poder estar en esta convocatoria, aunque nos gustaría pues, que entraran los máximos canteranos posibles. Ya hay bastantes en la propia plantilla, pero salvo que haya problemas de salud van a venir todos. Y por parte del Alavés, ¿crees que van a hacer lo normal, a lo mejor para la primera división en estas rondas, de rotar mucho, meter cantera, o a lo mejor la situación de venir de 5 derrotas les hace ser más continuistas y buscar a lo mejor más titulares, más primer equipo? Bueno, creo que un poco lo que decía tu compañero, creo que es difícil adivinar el 11, creo que va a haber mucho jugador del primer equipo, pues entre los que no jugaron, algún sancionado que tenían en Liga que entiendo que tiene muchas opciones de jugar, que es un partido que le puede dar confianza de cara a la Liga, puede haber algún canterano, alguno ya está entrando, Pica, el que estaba en el juego, ya está entrando en el equipo, el otro día pues jugó de inicio incluso, pero creo que la mayoría van a ser jugadores del primer equipo, con más o menos minutos, eso ya es otra cosa, pero bueno, yo creo que habrá una mezcla entre jugadores con minutos y otros con menos minutos, pero fundamentalmente creo que de la primera plantilla, más seguramente algún canterano. Como está aquí físicamente? Porque o feito de xogar mércoles e domingo desgasta moito, pero tamén dá un puntiño máis, non? Porque o que vimos o sábado, que non fixiste con o 80, porque o equipo estaba ben. Sí, un pouco o tema de non facer os cambios, non é por a quen meter, que gustaríamos meter a todos, pero era por a quen sacar, creíamos, bueno, un pouco que dis, que o equipo estaba ben e que non necesitábamos cambios neste partido en concreto. E, bueno, creo que ata este partido, ata acabar o día do Guijuelo, creo que sí que estábamos pois reventados, por así dicirlo, levábamos 2 partidos cada semana, máis moitos viaxes durante un mes enteiro, 8 partidos en 4 semanas, unha barbaridade para un equipo como nós. Creo que esta semana mesmo nos limpa axudounos a estar mellor, por poder acabar mellor ese partido. Creo que, bueno, sacando algún xogador puntual, todos acabaron ben e, bueno, creo que por ter esta semana previa onde non houve partido entre semana, creo que estamos ben e, bueno, a ilusión vai facer tamén que as pernas vayan mellor. E como estás ti? Porque hai 7 meses estabas no juvenil e mañá recibes a primeira división. Non sei na tua cabeza que pensas. Sí, bueno, non dá moito tempo a pensar isto do fútbol porque vai moi rápido todo, pero bueno, sí, é curioso que fai uns meses estaba cun xuvenís, tamén pois tiñamos a ilusión da Copa tamén, igual que isto, e bueno, trasladar un pouco aquí e, bueno, nada, con moita ilusión, moi contento, non por min xa, polos xogadores, creo que gañáronse poder xogar e poder vivir este ambiente que se vai vivir e a ver que pasa no partido. Marcado para un día como mañana. Pois non o lexín, é verdad, pero bueno, a verdade que estou un poquinho frustrado por este inicio, un pouco por todas as lesións desde o día da estrada, co tobillo, despois un pouquinho a rodilla, outro día, a verdade que había falado con Antón que xa me atopaba pois mellor, estaba adestrando pois un pouco máis limpio, pero bueno, pegoume un poquinho atrás, esperemos que non sexa moita cousa, pero pois mañá non vou poder estar. Bueno, desde fora como se pode axudar os compañeros para un partido como mañá. Non fai falta nada porque, bueno, a motivación ben soa, Copa do Rei, o campo con unha gran entrada, un rival de primeira. Sí, mañá creo que non é deses días que hai que animar a xente nin facer moitas cousas, non? Eu creo que
ao final, pois, vivir un partido contra un equipo de primeira división xa, eu creo que esa motivación xa é intrínseca do partido, e, bueno, ao final, pois, disfrutarei desde outro punto de vista, pero evidentemente, pois, ver o ambiente demais, pois é un motivo de orgullo e de alegría. Como valoras a progresión do equipo nas últimas semanas? Como de ben lle veu esos vos resultados na Copa Federación, ou seguir adiante ata a final? Outro día, pois, incluso merecer máis en Avilés, como valoras esa progresión? Bueno, eu creo que estamos crecendo, non, como equipo. Eu creo que pois tivemos un inicio pois complicado de calendario, de rivais, evidentemente pois non comezamos ben a nivel de sensacións, pero bueno, eu creo que estábamos adestrando ben, o equipo cada vez pois hai xente nova, rapaces que tamén necesitan pois tempo de partidos, eu creo que están pois a un nivel agora mesmo pois alto, podría che nombrar moitos, pero creo que o equipo pois vai crecendo, non? Eu creo que outro día seguramente foi a mellor primeira parte da tempada, a primeira con Avilés, a segunda pois foi un poquinho máis igualada, pero creo que na primeira foron os mellores minutos seguramente do equipo. Eu creo que, bueno, é sumar moita xente, creo que somos unha plantilla longa, ao final, pois, é complicado, pois, que quedase xente, pois, desconvocada, é complicado o fin de semana, pero creo que por semana, pois, estános axudando. Ti que eres un dos expertos veteranos no equipo, como coides que se debe afrontar un partido como o de mañá? Como decíamos antes do míster, non sabemos moi ben con que alineación, con que xente vai vir ou vai xogar o Alavés, como se debe plantexar un partido como o de mañá? Bueno, un pouco que digo, tampouco creo que debamos centrarnos un poquinho a la vez, non? Ao final, pois, o filial tamén xogou ayer, teñen un día menos, non creo que haxa, pois, ao mellor moitos cambios, non? Cando estás ao mellor nesa mala dinámica, nós tamén nos pasou co tema da Copa, pois xogar cada poucos días, evidentemente cansa, pero tamén non che dá moito tempo, pois, a pensar, a reflexionar e demais, eu creo que para eles tamén lles pode vir ben, non? De xogar, evidentemente, para eles ten que ser, o sea, para nós é unha motivación que eu creo que non nos van a poder igualar, pero evidentemente para eles partido máis de perder que de gañar, non? Ao final, cando ves nunha circunstancia, nunha situación mala, pois, evidentemente, para eles mañá pois, ten que ser un poquinho esa balsa para sair, pero, bueno, nós tamén o sabemos e queremos pasar.